un opening verde e azul con montes, porque vai a ser que se nos ocurra outra forma de presentar a película. ¡Mata que empiezan las tías! ¡Mata que empiezan las tías! ¡Mata que empiezan las tías! Xente rozando sin ansia ningunha, e a casa que leva 40 anos abandonada está en perfecto estado. Temos o tema rural urbano outra vez, non vai a ser que haxa máis temas que explorar. Nunca máis. Non sabe canto pensei nesta terra nel seminario. Que crees, que non me gusta a aldea? Claro que me gusta. Pero para vivir non é sitio. Imaginas que ben estaríamos todos en Santiago? Non lo imagino. Non terá boa apariencia, pero responde no que importa, neno. Ignacio Vilar dixo: quero unha asamblea en tetas, porque son hippies, arando cun cabalo, porque había que buscar tamén un pouco de retrospectiva hacia o ano 76. Entón, pon un cabalo a arar, que é moi da época. Rubén Rior sachando algo que non sabemos o que é, nin con que sentido. Deixa eso. Hippies parodiados como hippies porreros que pasan de todo. Ok. Para iso fico na cidade. Non compares, non ten nada que ver. Todos queremos vivir no campo, sí. Pero eu non vin aquí pasar o tempo, senón quedar para sempre. Os donos desta maravilla non a merecen por tela sido abandonada. Do que se trata é de alugar só unha, esta primeira. Despois imos ocupando os demais e se ven alguén dicimos que vivimos todos no que alugamos. As casas abandonadas son do que as necesita. A ver, hai que recoñecer que hoxe en día non se dan as condicións obxectivas. Queres? Non deberías fumar eso. Que me relaxa. E poñe de enriba da lingua. Así. Saboreade. Intensamente. Síntelo, Sonia. Que pasa? Tes medo? Pero non controlo quen son nin o que fago. Eres breixo. Se me amas e algunha vez nos unimos, non quero que sexa así. Unha nena rechazando filloas. Sí. Outro triángulo amoroso. Neste caso, un triángulo amoroso hippie. Porque non debe de ter outros guións no queixón Ignacio Vilar, e non se lle ocurren outros conflitos que non sean triángulos amorosos. Deberíamos facer un crowdfunding para que Ignacio Vilar vaya a un curso de guión e de máis cousas que triángulos amorosos. Aínda así, é unha película que se ve de mellor gana que a anterior. Vemos que, polo menos, non resulta aburrida e monótona, polo menos non falan de vacas durante hora e media e, polo menos, pretende representar algo histórico daquela maneira. Esos lacazáis traballando. Eso es lo único que va a traer el comunismo. Desculpe, Lisa, mas dar uma parte igual a todos quando nem todos são iguais, como é que se chama mesmo, turma? Comunismo!